En primeiro lugar, por a miña parte, agradecer a Ribeira Sacra Nés, ao seu presidente Severino Rodríguez, a organización deste foro tan importante, sin duda agora mesmo no territorio que temos a sorte, os que estamos aquí, de habitar. Esta terceira mesa fálanos de gobernanza. Moitos temas relacionados con gobernanza tratáronse xa nas mesas anteriores, foron salindo cousas, moitas delas relacionadas ca gobernanza. Pero tratar gobernanza e colaboración neste territorio tan especial e sensible como é Ribeira Sacra, un territorio que ten moitas figuras de protección, posiblemente dentro de algo máis dun mes, si sale adiante a candidatura de Patrimonio Mundial, terá un reconocimento máis, que non significa que teña novas figuras de protección, porque xa ten agora mesmo varias. Vamos intentar ir sacando ideas e, se é posible, acompañalas de medidas. Podémoslo repetir mil veces, non? Ribeira Sacra é un territorio excepcional, estáse cada vez insistindo máis, e sobre todo nestes días que estamos nesa fase final da candidatura. Unha paisaxe cultural única, un imán turístico cada vez con máis forza, e sobre todo é un fogar agora mesmo de en torno a 70.000 personas, que foi de 150.000 fai 50 anos, e de moi preto de 200.000 fai 100 anos. É dicir, fai 100 anos Ribeira Sacra tiña o que é hoxe Ribeira Sacra, a configuración actual do seu destino, que son 26 concellos, 13 de Lugo e 13 de Ourense. Curiosamente, por darvos un dato así significativo, eu de Ourense sei algo menos, pero de Lugo sei que en 1920 Sabiñao, Carballedo, Pantón, Sober, Chantada e Monforte estaban entre os concellos máis poblados de Galicia, todos eles con máis de 10.000 habitantes, e Pantón tiña máis habitantes que Monforte nese momento. Estamos falando de fai 100 anos, que non é tanto. Pois fai 100 anos na provincia de Lugo había 10 concellos con máis de 10.000 habitantes e 6 estaban neste entorno. A maior parte deses concellos hoxe teñen pouco máis de 2.000. Mantense Monforte, que medrou desde aquelas, e mantense Chantada. O resto baixaron. E pasa o mismo nos concellos da zona ourensana, que se hoxe teñen 1.000, en aquel momento tiñan 6 ou 7.000. Por iso digo que isto significa que nos enfrentamos a unha paradoxa, non? Que a comparte tamén outras zonas rurales galegas. Por un lado, hai unha evidente presión demográfica, estamos falando, non? Hai necesidade de volver a fixar población, por lo tanto hai necesidade de vivenda, e por outro, se damos un paseo por as aldeas principalmente, hai un montón de casas vacías ou en ruínas, as dúas cousas, non? Hai moitas casas vacías e moitas en ruínas. Vamos intentar, a ver se sacamos algo en limpo, falar de gobernanza, que, como digo, é complicado. Nas mesas anteriores falábase o mellor un pouco en contra da gobernanza, é dicir, que hai o problema que surxe principalmente porque non hai gobernanza ou porque é moi difícil a gobernanza, e o mellor tampouco é así. Hai que, neste caso, inda que estou como un moderador, son alcalde dun concello de Ribeira Sacra e presidente do Consorcio de Turismo, e tamén estou nesa parte de gobernanza, por iso vexo que cousas que antes se falaron en alguna mesa non son tan certas, vense máis difíciles dende fora que dende dentro. E tamén, decía agora ao principio, un territorio moi complexo, con 2 provincias e 26 concellos, e non son os mesmos problemas os que pode haber na Teixeira cos que pode haber en Monforte. Monforte é unha vila que ten o 90% da población na cidade, e a Teixeira é absolutamente rural, como a maior parte dos concellos. Pero, así para empezar, se falamos de gobernanza en Ribeira Sacra, que puntos positivos podríamos falar de gobernanza, Pilar? Pois mira, hai moitas axudas añadidas. Bueno, bo día a todos, moitas gracias por acompañar o micrófono. Sí. Bo día a todos, moitas gracias por invitarme a participar neste foro. Gracias, Luís, e gracias, Severino, por convidarme a participar. Continuamos a falar da principal, da que é nestes intres a principal preocupación da cidadanía, a vivenda.
E isto podemos percibir a diario en moitos ámbitos, desde as novas que se recollen nos medios de comunicación, como dicía antes Alberto, que abrimos a prensa e está a preocupación pola vivenda, nas respostas ás distintas enquisas que dan as persoas as que lle preguntan, nas conversas familiares entre os veciños que se atopan pola rúa. Afecta a toda a franxa de idade, especificamente, se me permitides, penso que a mocidade, que atopa moitas dificultades para emanciparse, para atopar un lugar de residencia cando se desprazan por motivos laborais, por motivos de estudos. E tamén afecta tanto o ámbito urbano, que antes mencionábamos, onde se están concentrando moitos esforzos, onde os prezos elevados e a escasa oferta merman as posibilidades de acceder a unha vivenda, como o ámbito rural, onde tamén resulta moi difícil alugar unha vivenda e mesmo ainda de mercala. E no caso de Mercalia, en moitos casos, debe actuarse despois nela, deben realizarse actuacións de rehabilitación, co cal ímonos os problemas que antes mencionaban, a tardanza, a necesidade de permisos, obras, etc. Un dato no que se pode ver refletida esta necesidade de vivenda hoxe en día é o de inscritos no Rexistro de Demandantes de Vivenda. Antes o compañeiro do IBUS de Lugo fixo referencia a este rexistro. É un rexistro no que poden inscribirse tanto persoas que residan nun concello como que traballen nese concello para tratar de acceder a vivendas protegidas. Neste rexistro, por exemplo, cifras orientativas, na provincia de Ourense son máis de 1.700 as persoas que están inscritas, pero é que en Lugo son máis de 3.000. E no ámbito da Ribeira Sacra chegan as 400 persoas inscritas no Rexistro de Demandantes. Por exemplo, en Monforte 172, a data actual, 20 en Sober, 53 en Chantada, en Quiroga 35, ou na Peroxa 31, por exemplo. Vese que a Ribeira Sacra sofre tamén esa necesidade de vivenda, aínda que cada vez máis familias están apostando por este destino para desenvolver o seu proxecto de vida, están mercando vivendas, rehabilitándoas, impulsando o emprendemento, o que non se pode estudiar a falta de vivenda simplemente como un problema habitacional, senón que vai vencellado o emprendemento que antes comentaba a compañeira Carmen da Dirección Territorial de Emprego. Non únicamente esa crise habitacional, sí que se vencella o crecemento económico de calquera territorio. Aínda así queda moito camiño por recorrer, aínda que as cifras se poden ir vendo en positivo, queda moito por andar para alcanzar un maior nivel de competitividade e de fixar poboación no rural, que é un dos obxectivos cos que se traballa tamén desde a Consellería. Hai un crecente interese pola Ribeira Sacra, vese nese mercado emerxente dirixido ao turismo sostible, a recuperación patrimonial e tamén esa inversión residencial. Calquera familia que desexe asentarse aquí dispón de moitos apoios que logo comentaremos. Por lo que estamos ante unha oportunidade de transformación territorial, pero esa transformación territorial non pode ir por si soa, ten que ir acompañada de determinadas das políticas correspondentes, neste caso, no que respecta a vivenda, da política de vivenda. E dende a Consellería, estamos vendo na prensa continuamente, estánse desenvolvendo moitas actuacións en materia de vivenda. Tense esa aposta de legislatura de duplicar o parque público de vivenda, con 4.000 vivendas en marcha en distintas fases, 2.000 máis ata 2030. Estáse desenvolvendo solo residencial con esos proxectos de interés autonómico dos que antes se falaba, para dar lugar a unhas 25.000 vivendas, 20.000 de carácter protegido. Estáse traballando moito para poder chegar a ese objetivo de facilitar o acceso á vivenda á poboación que o necesita. Traballase, ademais, con consenso. Unha mostra de consenso é o traballo que se desenvolve no marco do Observatorio Galego de Vivenda, que tamén antes se mencionou. Este observatorio, o órgano principal, é un pleno que se integra por todas estas persoas, integrantes dos colexios profesionais de arquitectos, arquitectos técnicos, administradores de fincas, axentes da propiedade inmobiliaria, Asociación de Promotores, Cooperativas de Vivenda e Constructores, Unión de Consumidores de Galicia e FEGAM. É dicir, fais un traballo importante de consenso de cara á proposta de recomendacións, de ideas que levar a cabo coas políticas de vivenda. As principais funcións, estudar a situación da vivenda en Galicia, elaborar propostas e recomendacións para garantir o acceso á vivenda, seguimento das políticas de vivenda e de rehabilitación e facilitar a participación e colaboración deste xeito, integrando o pleno con todos eses axentes. Tamén se teñen creado seccións especializadas para estudar determinadas cuestións como son a construcción industrializada ou a mobilización de vivenda baleira que tanto nos preocupa no noso rural. Todos os plans que se desenvolven en Galicia están consensuados co sector, traballanse no marco do Observatorio Galego de Vivenda e tradúcense despois, documentanse nos pactos de vivenda que se veñen asinando dende o ano 2021. O primeiro asinouse en xaneiro de 2021, executouse no 98% e o segundo asinouse o pasado mes de febreiro. Abrangue o período 2026-2030. Estes pactos conteñen as directrices básicas dos programas públicos de vivenda
E, por exemplo, o que temos agora en marcha constitúe unha folla de ruta para os próximos 4 anos no que se fixa o compromiso de desenvolver a construción de 10.000 vivendas públicas cun compromiso orzamentario sen precedentes por parte do Goberno da Xunta de 2.000 millóns de euros. Estruturas en varias liñas estratégicas, principalmente dirixida a garantir o acceso á vivenda, unha dirixida a acceso á vivenda, outra liña de rehabilitación, solo residencial e medidas transversais de dinamización do sector. Dende a Consellería de Vivenda estáse traballando cun orzamento histórico, 350 millóns de euros destinadas a políticas de vivenda. Tamén se implementan moitas medidas para agilizar trámites nas leis de medidas, modificacións legislativas, así como tamén trámites, modificacións fiscais e tributarias para facilitar o acceso á vivenda. Por exemplo, estáse construindo vivenda protegida e unha das medidas que se implementou, por exemplo, é a reserva de vivenda. 40% da vivenda protegida pública que se construa para menores de 36 anos. No caso de persoas, se se destina ao alugueiro en compra-venta, o 25%. E no caso de persoas de entre 36 e 45 anos, resérvase o 30%. Aumentanse os límites de renda para poder acceder á vivenda protegida. Hasta 4 veces IPREM, 4,5 se trata de familias numerosas, e incrementanse tamén os prezos máximos de renda para resultar máis competitivos. Ademais, estáse levando a cabo ese desenvolvemento de solo residencial a través dos proxectos de interés autonómico. Por exemplo, en Ourense, o PIA do ámbito escolar 21, que veu de aprobarse inicialmente en marzo, que daría lugar á construción de 1.435 vivendas, e en Lugo, o do ámbito do Sagrado Corazón, con as 1.200 vivendas estimadas. Aprobaronse inicialmente 7 ata agora, nas 4 grandes cidades, a Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, e tamén en Santiago, Vigo e Arteixo. E estáse apostando moito pola rehabilitación, e aquí casi entendo que o que mellor encaixa neste intre no ámbito da Ribeira Sacra. É que podemos engadir sobre o valor da rehabilitación atopándonos no edificio no que nos atopamos, un edificio rehabilitado maravillosamente e recentemente, creo que teño entendido. A rehabilitación aquí alcanza unha especial importancia porque é moito patrimonio arquitectónico a conservar. No que respecta ao parque residencial, resulta imprescindible. Moitas das vivendas que están no circuito de comercialización precisan ser rehabilitadas. Moitas das vivendas que teñen sido adquiridas xa por particulares precisan ser rehabilitadas. E Galicia leva moitos anos impulsando actuacións de rehabilitación. Por exemplo, coas figuras declarando as áreas de rehabilitación integral, a primeira declarouse en Allariz no ano 1996, ou, por exemplo, con ese máximo expoñente que é a Lei Galega de Rehabilitación, e que regula as áreas de rehabilitación supramunicipal, como é a da Ribeira Sacra, nos artigos 52 e 53. Estas áreas de rehabilitación integral supramunicipal engloban varios concellos, neste caso, das provincias de Lugo e Ourense. Teñen unhas características comuns de deterioro urbanístico, social ou arquitectónico que precisan dunha intervención coordinada. Para esa intervención coordinada se destinan fondos dende a Xunta. As áreas decláranse por a presidencia do Instituto Galego de Vivenda Solo e a xestión corresponde ao Instituto ben directamente ou a través de algún medio que teña consideración de medio propio. A idea, según o último Pacto de Vivenda de Galicia, é continuar impulsando estas áreas, continuar financiando actuacións nestas áreas, a ser posible dentro do plan estatal. Que sucede? Que o plan estatal veu de aprobarse no mes de maio. Debería estar operativo a principios de ano ou de xaneiro, e non é o caso, veu de aprobarse no mes de maio, co cal neste momento que estamos á espera do desenvolvemento dese plan estatal, de que poidan asinarse un convenios, de que poidan transferir esos fondos e poder sacar as ordes de axudas correspondentes. Como moi pronto, entendemos que sería no segundo semestre do ano, pero estamos á espera. As liñas de axuda que se financian exclusivamente con fondos de comunidade autónoma sí que están todas publicadas. Mesmo algunha xa pechou o prazo de presentación de solicitudes e está resolta, como son as axudas no rural, que se esgotou enseguida. Outras están en trámite de presentación de solicitudes ou ben a piques de resolverse. Este plan é certo que chega tarde e o financiamento non é o... Entendemos que ten un financiamento insuficiente, mentre a comunidade autónoma obriga ya a ingresar ata o 40% do orzamento, o Estado só duplica, a comunidade autónoma quintuplica a súa aportación e o Estado duplica. Pero, bueno, é a ferramenta que temos e con ela temos que traballar e realizar as convocatorias correspondentes. A área da Ribeira Sacra publicouse o 23 de abril de 2020, daquela incluía os 25 concellos de Lugo de Ourense. No período, para que unha cifra orientativa do 2021-2025 do anterior plan, concederonse axudas a través das ARIS de 2,7 millóns de euros, que chegaron a 373 vivendas. Ademais, que outras liñas de axuda teñen as persoas que desexen asentarse aquí, que desexen asentarse en municipios da Ribeira Sacra?
son bastantes. Comentábamos antes que moitas veces con tanta información que vemos por aí pasan un pouquiño desapercibidas ou parece que non existen tantas. Eu vou enumerar algunhas, ainda que xa o compañeiro falou de algunhas das que se publican dentro da Xunta, pero vou enumerar algunhas que me parecen de especial interese por adecuación ao lugar no que nos atopamos. Por exemplo, a liña de axudas Fogar Vivo. Este programa de axudas vai dirixido á mobilización de vivendas baleiras, que tanto nos preocupa tamén no ámbito rural. Contempla axudas de ata 16.000 euros para adecuar vivendas que logo se vayan destinar ao alugueiro, un alugueiro accesible, con límite durante o primeiro ano de alugueiro, para que poidan máis familias chegar a poder pagar esa renda. Teñen a obriga de destinar ao alugueiro mínimo durante 5 anos, igual que sucede coas ordes de axuda da Consellería de Emprego, desa convocatoria conxunta que tamén se debe destinar ao alugueiro, neste caso para persoas traballadoras, neste caso non indica colectivos específicos. Cubre gastos de reparación ata 11.000 euros. Gastos de seguros por impago de rendas en multirrisco de fogar ata 3.000 euros e 2.000 euros un incentivo se aluga a persoas mozas, facilitando tamén que se asenten persoas mozas que queiran desenvolver na localidade o seu proxecto de vida. É importante o referente aos gastos dos seguros, porque o que se trata con esta orde de axudas é dar maior seguridade xurídica ao propietario, que moitas veces é o que lle quita de poder poñer no mercado esas vivendas. Realmente ten unha vivenda pechada, dalle tranquilidade no momento en que pon o alugueiro, non sabe se vai poder recuperar, se vai cobrar as rendas. Outro programa de axudas que se adecua tamén moito é o programa de axudas dirixido a vivendas, propietarios que rehabiliten vivendas situadas en municipios de menos de 5.000 habitantes, o que denominamos axudas no rural. Este que vos decía que xa se esgotou en seguidinho. O primeiro día de aberto o prazo de presentación de solicitudes esgotouse. De feito, nas primeiras 4 horas recibironse máis de 1.000 solicitudes. Orientativo da necesidade que fai falta para rehabilitar vivendas neses municipios. Neste caso non é só para destinar ao alugueiro, pode rehabilitar a vivenda un propietario que vai destinar a vivenda habitual ou tamén destinala ao alugueiro. Nese caso, teríanse en conta as limitacións do programa Fogar Vivo e a obriga é destinar ao alugueiro durante 5 anos. É importante que é compatible tamén cos gastos de seguros do programa Fogar Vivo, tanto que é unha ferramenta moi boa tamén para estes concellos. E logo, en canto aos mozos e mozas que ven dificultado o acceso á vivenda, teñen tamén disponibles axudas dirixidas á adquisición, que chegan ata un 20% do gasto da vivenda. Neste caso, as que están publicadas son axudas para adquisición en centros históricos ou vivenda protegida. Estamos pendentes de publicar, precisamente porque leva financiación estatal, a axuda dirixida á compra de persoas menores de 36 anos que compren vivendas en municipios de menos de 10.000 habitantes. Neste caso, sería posible. Compatible, ademais, cos avais que veñen de incrementarse a idade, anunciou o presidente esta semana, os avais que outorga a Xunta para a compra de vivenda van dirixirse a persoas de ata 45 anos, neste momento que está publicado son ata 36 anos, e tratan de axudar a eses mozos e mozas que teñen aforros teñen recursos para ir pagando a hipoteca mes a mes, pero non dispoñen de aforros suficientes para facer fronte a ese 20% que os bancos non financian de inicio. E, finalmente, que antes estábamos comentando, tamén se recollen axudas a concellos para seguir colaborando con eles nesa función que realizan tamén de facilitar o acceso á vivenda, no incremento da vivenda disponible. Entón, comentaba antes co alcalde de Sober, comentábamos antes con Luís tamén sobre as axudas para rehabilitar vivendas de mestres. Son axudas dirixidas á rehabilitación de vivendas de titularidade municipal que este ano poden chegar ata os 65.000 euros, 68.000 no caso de toparnos, por exemplo, no ámbito de Ribeira Sacra ou Camiño de Santiago. Esas vivendas que se rehabiliten destinaránse despois ao alugueiro. Recóllense axudas para vivendas que non dispoñen dos requisitos mínimos da habitabilidade. É o programa de infravivenda. Neste caso, son de importes máis pequeniños, son para chegar a esos requisitos mínimos da habitabilidade, hasta 15.000 euros. Convócanse cada ano fondos de cooperación, que son préstamos en xuros a devolver en 8 anos, dirixidos a financiar por parte dos concellos actuacións tanto de rehabilitación do patrimonio construído como de promoción de vivenda protegida. E tamén se implementou unha medida nova que é a plataforma de solo, para aqueles concellos que dispoñan de parcelas que queiran sacar a concurso para que os promotores interesados as adquiran e desenvolvan nelas vivenda protegida, a Xunta facilita toda a tramitación administrativa dese concurso. Entón, tamén pode ser unha ferramenta moi boa que é compatible, ou complementase máis ben, con axudas a promotores, que estamos agardando a ver como quedan, precisamente por estar á espera do plan estatal. Entón, este é un pouquinho o resumen de medidas e iniciativas que penso que se poden adecuar ao territorio. Pilar Esquencín é a directora territorial de Planificación de Infraestructuras e Vivenda na provincia de Ourense. Despois de que fagamos unha intervención todos, falaremos de como xestionar, porque ao final eu como alcalde sei, non hai un paquete grandísimo de vivendas, pero
non chega a información a todo o público, entonces falaremos de posibilidade dun portelo único ou algo. Rosendo, diputado provincial, foi alcalde dun concello rural de Ourense. A Diputación de Ourense é pioneira, entre outras cousas, nun plan de vivenda. Entón, explícanos un pouco, Rosendo, ese plan, o que nos afecta aos concellos de Ribeira Sacra Ourensana, neste caso. Graciñas, Luís, saudable día, señoras e señores, sexamos todos benvidos a Monforte. Severino nos convocou aquí, Severino sempre é un home inquieto, e o que lle preocupa aos españoles, aos galegos, aos ourensáns, tamén lle preocupa a Severino, e Severino non tuvo mellor idea que dicir, a ver que opinan determinados asentes sociais. Moi ben, Severino. Efectivamente, eu, como presidente do INORDE e diputado provincial, pois estou aquí para falar da experiencia. E a experiencia, te dicías algo de paradóxico, unha palabra, Luís, ao principio, é que resulta paradóxico, anacrónico. Fijaros ben, en Ourense hai da provincia de Ourense 119.000 vivendas vacías. Da cidade hai, non quero mentir, 14.968, ou seja, da cidade de Ourense casi 15.000 vivendas vacías. Vas ás vilas, Celanova, que onde eu estuve de médico por ali, e resulta que hai 2.000 vivendas vacías da vila de Celanova, a vila de San Rosendo. Solo 3 están en lugar. Vas a Verín, pouco maior en población, e hai 4.000 vivendas vacías. Quer dicir isto que este é un anacronismo, isto paradóxico, que sexa o primer problema para españoles, galegos e ourensáns a vivenda, e se embargas a tanta vivenda vacía. A mellor tenemos que parar ao final. Aquí haberá que legislar. Unha forma ou de outra, guste máis ou guste menos, pero aí, que legislar. E cando dicimos que cando temos dun ropero, do armario, un traxe e 2 anos, en 2 anos non o pomos, dime, é mellor que o tires porque senón volves a pôr. Non será? Pois unha vivenda que está vacía 2 anos, salvo circunstancias. Ben, a Diputación de Ourense. Efectivamente, a Diputación de Ourense, como todas as diputacións, non teñen unha responsabilidade directa do problema da vivenda, non? Pero a Diputación de Ourense, como todas as diputacións, sempre nos gabamos de dicir que o Concello dos Concellos, non? Pois se os concellos teñen un problema de habitabilidade, un problema de vivenda, e queren afrontar o reto demográfico, pois tenderá e ten que entrar en acción. E así o fixemos. O fixemos con diversos, pensando de diferentes formas, e o ano pasado, no 2025, pois, por unanimidade de todos os grupos políticos, pois reservamos 500.000 euros para ou mercar ou rehabilitar. A mí me gusta máis o rehabilitar, efectivamente, porque se temos vivendas vacías, e moitas habrá que ir a rehabilitar. Entonces, mercar ou rehabilitar, sobre todo, vivendas do rural para polas a disposición. O éxito foi tremendo. 14 concellos se beneficiaron das medidas. Hai que dicir tamén que a Diputación de Ourense puxo para todos os concellos da provincia de menos de 1.000 habitantes. Son todos, menos o da capital. O éxito acadado fixo que este ano, xa se aprobaron os presupostos a la pro mes de novembro, se triplicara o diñeiro posto para mercar, sobre todo, rehabilitar vivenda. De forma que este ano xa vamos a 1.200.000 euros. Estamos en pleno, a rehabilitación, e sobre todo para a rehabilitación, pois estamos aí. Por lo tanto, estas axudas creo que vai polo camiño, e a Diputación de Ourense, non sei as demais as diputacións, se tiñan este programa ou non o teñen, non sei, porque moitos dicían que non é un problema directo da Diputación. Problema directo, pero indirecto moi importante, pois que se queremos afrontar un reto demográfico, temos que asentar xente do rural, sobre todo cando o rural está despoboado. Facemos despoboamento, falamos da España vaciada, sobre todo do rural, pois teremos que tomar medidas, sobre todo sendo a Diputación o Concello dos Concellos. Pero, por outro lado, temos, a través do INORDE, sabedes que o INORDE, se non sabedes, lo digo agora,
rapidamente, é o Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico. É un ente autónomo dependente da Diputación do que eu son presidente. Por certo, non se me escapa que os grupos da oposición queren acabar co INOR, porque o INOR non pode ser autónomo, non sei por qué, estando seu dereito hasta ahora non foron capaz. Bueno, pois o INOR desde fai moitos anos, en convenio con Renfe, pois colleu todas esas estacións que están sin uso da provincia. Falamos da estación de Baño de Molgas, falamos da estación de Santa Cruz, falamos dos Teares, falamos, en este caso, de Vilavella, do concello da Mezquita, en pleno oriente, da parte oriental da provincia de Ourense. Que fixemos aí, aproveitando que antiguamente había vivendas, foran para os traballadores de ferrocarril, a estación, os traballadores de Renfe, pois rehabilitamos esas vivendas. Primeiro, arrendamos a Renfe, dentro dun programa que chaman Estacións Vivas, rehabilitamos esas vivendas. Bueno, hai un mes se deron as 3 últimas chaves de vivendas aos inquilinos que quixeron alquiladas. Son 8 vivendas. 3 se deron as chaves hai uns días, 15 días, porque hubo que rehabilitalas duramente, estaban sin uso, levaban así moito tempo. Hai que dicir que esas estacións estuveron sobre todo lugares para as obras do AVE. Aí paraban xente, cando se fixo o AVE, se guardaban mercancía, etcétera, agora están rehabilitadas. Hai que dicir que 3 se deron outro día, 4 xa están habitadas desde hai anos, e unha ten o Concello da Mezquita para emerxencias sociais, que así non o pediu o alcalde. E unha maneira de pôr a disposición dos veciños que queiran habitar o rural estas vivendas, a máis a un precio módico. Vivendas que non vou a dicir aquí que son de luxo, pero son unhas grandes vivendas, e sabedes a que precio? E co que non quer é porque non quer vivir do rural. 150 euros. Con todas as comodidades, non hai ningún chalet, moito menos, pero son unhas vivendas moi diferentes por 150 euros do rural. E así estamos facendo, por unha parte, a Diputación de Ourense con ese programa de vivenda, que empezamos o ano pasado, xa van dos supostos, e por outra parte o INORDE, pois rehabilitando dentro do programa Estacións Vivas vivenda para pôr a disposición dos habitantes. E ten que dicirte que, ademais, podemos entrar despois, mediante ese factor diferencial que ten Ourense con respeto a todos os demais concellos e con respeto a demais provincias. Termalismo. Falábame Luís, a mellor me faz a pregunta, pero entonces xa digo tamén agora dos nómadas digitais. Efectivamente, cando empezamos primeiro co termalismo social, un éxito, depois coa soledad, co termalismo contra a soedade non desexada, un éxito, pois agora estamos co das nómadas digitais. Pasa que o das nómadas digitais non é tanto aproveitar para vivir do rural, sabedes que as zonas termales están sobre todo do rural, e máis ben para promocionar, dinamizar e dar a conocer o termalismo, porque os nómadas digitais, sabedes que son aqueles profesionales que traballan con medidas, con internet, e que acostumbran ir a zonas ou do rural, onde teñen beneficio, e nos ofrecemoslle as zonas termales, para que, aparte de pensar, de traballar das novas tecnoloxías, pois o pasen ben e damos a promocionar o noso termalismo. Xa digo, non é tanto fixar población do rural, xa se chaman nómadas, como si explotar o noso recurso termal, diferenciar que é o termalismo. Gracias, Rosendo. A terceira persona que está nesta mesa non forma parte dunha administración, estamos falando de gobernanza, pero tamén é importante saber a opinión da parte técnica. Ana Marquina é arquitecta urbanista e é cofundadora do estudio Terres, Territorios e Estrategias. É un estudio especializado no desarrollo de planeamento estratégico. Ten traballado en este territorio. Que nos dices tú en canto a gobernanza desde esa parte técnica, non esa parte administrativa? Vale. Bueno, Sí. ya para, pero igual eso prefieres No, primero que no, se no. conteste a No, pregunta. Empeza como tiñas previsto, vamos a...
Si fanos a... Vale. Sin problema, sí. No, pero te digo primera pregunta. A pregunta era que... Si digo, en canto a... Si falamos de gobernanza, tú que eres da parte técnica, que nos dirías os que estamos na parte de administración? Que a gobernanza, sin gobernanza non vamos a ningún lado. Sobre todo, nos traballando en urbanismo, ¿no? Porque é unha disciplina suficientemente complexa, bueno, con demasiados axentes, e, bueno, se non hai acordos, se non se miran de... realmente non se pon vontade para que salgan as cousas, pois se non quedaría todo. De feito, moitas veces comentamos que máis que traballos técnicos, moitas veces traballamos como facilitadoras ou mediadoras resolvendo problemas as administracións ou facendo que sexan viables moitas cousas. Porque, bueno, mellor empezas querendo facer un plan, o plan non sale, pero polo camiño saen outras cousas, non? Entonces, bueno... Sí, esa axuda entre técnicos e parte da administración, lógicamente, é urxente, además, que haxa máis colaboracións e máis neste territorio. Sí, bueno, a mí gustaríame, bueno, que preparamos así un pouco para aportar algúns datos, reflexionar e tamén de paso, bueno, pues algúns puntos que lóxicamente xa foron saindo, ¿no? Porque bueno, os temas son os que nos chamanos atención cando Severino contactou con nós e nos contou que dende unha asociación de empresarios estaban propoñendo organizar un foro, unha xornada sobre a vivenda, porque, bueno, pois aquí, polo menos en Galiza, non é o habitual que ser tan proactivo, máis ben somos reactivos. Entonces, bueno, pois nos metimos un pouco a ver que atopábamos, porque, claro, a pregunta primeira era se unha asociación de empresarios chega á conclusión de que a vivenda é o seu problema ou é o problema do territorio no que ten asentado a súa actividade, que porque hai empresas que teñen previsión de crear emprego e non atopan vivendas onde está localizada a empresa, co cal estaríamos falando de localizacións concretas que habería que saber cales son esas necesidades específicas das que falamos, ou estamos falando de que a Asociación de Empresarios detecta ou a súa diagnose indica que o problema é que como estamos nunha situación de reto demográfico, envellecemento da poboación, sobre todo a poboación entre 16 e 64 anos, porque a maior aumenta, pois esa necesidade de atraer población para, con eso, activar máis a economía do territorio, non? Entonces, bueno, pues nada, pues nos metimos un pouco no territorio que xa coñecíamos, porque eu, de feito, cando comecei a traballar no ano 96, traballaba en desenvolvemento rural cos fondos Linder, e estive en 8 anos neste territorio, que naquel caso comentaba antes con Luís, eran dúas ribeiras sacras, a de Lugo e a de Ourense. A de Ourense estaba ligada ao País do Vivei, e, bueno, naquel momento non había internet ni Google Maps, co cal pasabas moitas horas no territorio percorrendo e buscando as iniciativas, non? Porque naquel momento de repente chegou moito dinero que viña de Europa, non tiñamos todavía ninguna metodoloxía de traballo, a metodoloxía viña imposta tamén, e, bueno, había que buscar as iniciativas, non? Para poder gastar ese diñeiro, para poder obter máis. Isto, ao final, falando e vendo que estamos aquí, un pouco os temas que están saindo, case lle vexo conexión ca situación que temos agora de esa vivenda, non? Donde vamos a localizar esa vivenda e hai que ir a por elas, non? Cando estamos falando delas. Entón, bueno, voy a intentar pasar todo o máis rápido posible, despois se hai algún tema que interese especialmente, pois volvo a él. Entón, bueno, como o tema que nos decían que onde había problemas pois era a vivenda, pois dixemos, bueno, pois vamos a ver que pasa ca vivenda, e sobre todo co mercado residencial, non? E, bueno, evidentemente hai unha escaseza de vivenda.
Entonces, nese mercado, bueno, fixemos o que nos deu tempo de preparar un pouco para poder ter como unha foto cuns datos concretos e saber do que estamos falando. E entonces, bueno, pois esos seis municipios son estos que aparecían aquí. E entonces, bueno, pois nunha lectura rápida e resumida, hai 8 en Aluguer. Estábamos traballando co parque dos 80.000 en números redondos unidades catastrais, que non vivendas, que se vamos ao número total de vivendas son sobre 76.000, pero neste caso traballamos con esta base, en da que cos números que saíron a porcentaxe tampouco varía moito. E de compra tiñamos un stock de 164. Bueno, entonces un pouco, bueno, pues nada, fixemos así un pouco unha análise rápida desta situación. Entonces, bueno, los precios, bueno, son contidos, tampouco son tan baratos, quero decir, sobre todo en relación á renta que se supón que existe neste territorio cando estamos falando de persoas que veñan a vivir e a residir no territorio. Los precios contidos, esto, ahora, ¿para dónde? Estás nesta. Sí, pero quiero decir, quería... ahí va, vale, xa está. La absorción, bueno, pues el mercado, claro, como hai pouco, pues cando sale, funciona mellor a venta, digamos, rápida, porque o que está pendente de que saia algo interesante ao mercado, digamos que rapidamente di este, e despois quedan aí unha serie de inmobles que, bueno, pues porque non se axustan ao precio que deberían de ter, porque están en localización por factores múltiples, pois van quedando sempre aí como nun remanente. O aluguer, bueno, o aluguer é mínimo, por non decir inexistente, que tampouco é que isto tampouco, bueno, os iba a comentar ao final, pero xa adianto agora, como xa tamén comentamos antes, non é algo que pase solamente aquí na Ribeira Sacra, é algo que está sucedendo en todos lados. Nós temos oficina na zona das Fragas do Eume, en Pontedeume, e a situación nos municipios da contorna pois é similar, o sea, algo que nos está pasando aquí como país, como Galicia. Entonces, bueno, estamos aquí, os prezos o mesmo, hai moi pouco, tampouco son tan baratos para a renta que tal. Entonces el parque que hai, pues eso, hai un parque enorme, pero está completamente inmovilizado, non hai unha, digamos, porque non hai unha estrategia nin a nivel municipal, nin a nivel todavía de territorio, área Ribeira Sacra ou a que sexa, nin, quero dicir, estamos un pouco tirando da iniciativa privada, da necesidade que cada un teña ou encontre para solucionar o seu problema habitacional. E, bueno, si é certo, unha batería de axudas da Xunta que complementan todo isto, pero digamos que isto non arranca por sí solo. Los precios, sí, os precios son máis baixos que Ourense, que Lugo. Bueno, pero todavía non teñen o prezo que deberían de ter, volvo ao mesmo, para a renta que hai no territorio. Entonces, aquí, bueno, pues tamén hai un desaxuste, porque se queremos que veña máis poboación a vivir aquí, cos prezos que se están manexando, non entramos. Con unha opción frente a Lugo e Ourense, o que se plantee poder vir aquí, bueno, pois sí, está máis baixos, pero non, todavía faltan máis condicións. El contexto sociodemográfico, bueno, pois, que antes pasei rápido a imaxe do territorio, dos núcleos e dos municipios, os seus datos de poboación, bueno, é un territorio con estamos falando de Ribeira Sacra, 20 e tantos municipios, donde con características moi diferentes, non Sober ten o maior grado de envellecemento e Monforte unha poboación... Cando son esos datos? Censo 21. Censo 21. É os que temos. Pero dicir, claro, non somos. Claro, pero quero dicir, os datos que temos, 2011, 2021, non podemos empregar outros.
inda que despois comentemos eso, que ahora xa se ha revertido, ¿no? Pero me refiro á diferencia que hai duns municipios a outros para comentar que tampouco se pode, non pode ser unha estrategia ou un proxecto uniforme para todos, porque hai diferentes necesidades que atender en cada un dos municipios, inda que formen un área xeográfica, non? Bueno, o turismo, que falábamos antes tamén, bueno, en principio, os datos que aparecen do turismo tampouco aquí está, porque o número de, como aparecía na diagnose tamén no plan director da Asociación de Empresarios, o turismo todavía está en valores por debaixo da media de Galicia e todavía ten moita capacidade de aumentar. Tampouco está sendo o factor, porque ademais moitas, sí, en algunhas áreas non se pode generalizar, por lo que decíamos antes, non é o mesmo que aparezca o número de pisos turísticos que poden aparecer en Monforte que casas rurais en determinados puntos de Ribeira Sacra que precisamente por sus condicións de vistas panorámicas, de paisaxe e tal, son un bo recurso como vivenda do sector turístico, sea en la opción que sexa, pero non como vivenda mellor para ir a vivir, non? Entonces, bueno, ao final así un pouco, bueno, pues sí, temos un parque co que poder traballar, ese parque non está no mercado, non hai aluguer, que o aluguer xa comentábamos antes, é imprescindible para toda a poboación, por exemplo, temporal, como é a relacionada coa ensinanza, coa docencia, sanidade, traballos temporais que hai en empresas, momentos de picos de traballo ou tarefas agrarias incluso. Entón, é importante, incluso xente que se decide nun primeiro momento non vai a comprar, se vai sobre todo a que vai a mudarse a outro territorio, non? Para ver si se asenta, e despois, pero nun primeiro momento é necesario ter esa vivenda en aluguer para poder ir. Logo, bueno, en sí mesmo, con relación, digamos, ao contorno fora, incluso chegando a Ourense e Lugo, o problema non é o prezo, porque está por debaixo, ainda que o que comentaba antes, tampouco o precio que debería estar, e, bueno, el turismo tampouco está sendo un elemento de significativa presión. Ahora, tres cuestións que me parecían que a nivel para atacar, digamos, o problema da vivenda que son básicas, ¿no? A nivel territorial, que é a actividade económica, que tamén isto comentamos antes, os servizos e o parque residencial, o que é propiamente a vivenda. A nivel económico, a actividade económica, simplemente comentar o aspecto da capacidade desa actividade económica para reter a poboación no territorio, non? En ese sentido, pois é moi ilustrativo ver que a Ribeira Sacra ten unha porcentaxe moi alta para o que normalmente solen ter os territorios rurais, porque o 85% da poboación que reside na Ribeira Sacra en un estado de ocupado, o sea, estando traballando, reside no propio territorio, reside e traballa no territorio. Entonces, bueno, eu penso que isto salen moitas cosas negativas, pero isto é algo moi positivo, porque é un recurso, quero dicir, é un territorio que é capaz de manter a súa e de reter a poboación traballando e vivindo no territorio, non? Despois tamén os valores son interesantes dos que se desprazan ata Lugo e Ourense, porque, bueno, penso que se hai esa porcentaxe de persoas que se desplazan a traballar a Lugo Ourense de cara a ofrecer tamén vivenda para xente que traballe fora, dá un marxe tamén de crecemento a estes municipios. Bueno, isto é un pouco a imaxe de que realmente a Ribeira Sacra, o comentábamos antes, ten non solamente como recurso turístico, como actividade económica e lugar de vida, é potente. Bueno, este é un pouco a imaxe que recolle, isto despois os datos, se queredes, os los podemos facilitar, un pouco este a imaxe resumo do nivel de retención, no? que ten cada un dos municipios e que no conxunto suman ese 85%. Logo os servizos, que tamén o comentamos antes, de cara a pensar onde vamos a activar ou mobilizar esas vivendas, bueno, pois no sistema que temos de asentamentos aquí, pois é importante, porque os municipios pequenos, ademais, con toda esta perda de poboación, pois se perden servizos tamén, non? Entonces é imprescindible
ter en conta a conectividade e como funciona ese territorio para saber ata onde van a chegar eses servizos, non? Entón, bueno, aquí hai un eixe moi potente o de Chantada, Monforte de Taboada, e pola parte de abaixo Pereiro, que, bueno, xera unha importante conectividade de servizos para todo o territorio. Despois, a parte máis cara ao sur e cara a parte oriental de Ourense, que tamén, en este caso, estamos solamente vendo o que é a Ribeira Sacra. Lóxicamente, a outra parte xa se atende máis da outra parte de... E, bueno, xa por último, o parque residencial, como a capacidade que ten o territorio de facilitar a vida ás persoas e que se poidan asentar, bueno, pues isto ten que ver, volvendo aos datos anteriores, de ser conscientes dos datos que temos e de que hai moito traballo por diante que facer, para realmente definir unha estrategia para mobilizar esa vivenda un pouco con unha... sabendo cara a donde queremos chegar, cara a que modelo de territorio, en donde vamos a priorizar. Se en Monforte, por exemplo, hai moitos pisos, será máis fácil, o primeiro, coñecer o censo de vivenda baleira que temos. Entonces, bueno, para eso, xa hai traballos moi interesantes que se están facendo, porque senón, da vivenda baleira sempre temos un número, e manexamos un número, pero desas vivendas baleiras, o sorprendente é que en moitos casos o 90% das vivendas baleiras, cando falas cos propietarios, non as consideran baleiras. Entonces, ni siquiera o mellor, unha alta parte dese 90% está en disposición de querer facer algo con elas, non? Entonces, para ir a por esas vivendas, que hai que hacer un censo e hai que identificalas. Despois, como xa comentamos, está o tema dos inmobles e do solo, que iso enlaza co que decía Rosendo, por exemplo, dos edificios das estacións, de vivendas existentes, e con todo o tema das axudas tamén que comentaba Pilar. E, bueno, o tema das ARIs, que aquí é bastante potente, porque aquí está a ARI da Ribeira Sacra, pero que además hai outras 5 ARIs, que quero dicir que é un tema que habería tamén que ver que pasa con esas ARIs, de se hai algún motivo polo que non estén desenvolvendo toda a actividade que terían que estar tendo. E, bueno, así un pouco para rematar, el censo de vivenda vacía. Bueno, hai unha primeira parte de traballo de análise de datos. Con ese traballo de análise de datos xa se afina moitísimo cales son realmente, porque hoxe, por sorte, os datos que temos non ten nada que ver cos que tiñamos aí 10 anos, e con eso xa se afina moito e xa se vai cerrando moito as vivendas que hai que están vacías, e a partir de aí, bueno, o que xa é traballar con enquisas aos propietarios para ir descartando e para ir vendo, unha vez que están clasificadas e analizadas as vivendas, e con traballo de campo que enlaza tamén moito co tema de organizar dende o colexio, por exemplo, profesional ese tema, e incluso cos colexios dos axentes inmobiliarios. Bueno, hai que isto ten que ver co que decíamos da gobernanza, que hai un traballo moi grande que se pode desenvolver nesta, digamos, sobre esta liña. Bueno, as fontes, estas son as fontes de datos que temos, digamos, para poder afinar o tema das vivendas baleiras. E, bueno, isto xa un pouco para terminar, que, bueno, a Ribeira Sacra, que tamén é un tema que está moi claro na diagnose, no plan director da Asociación de Empresarios, que sempre aparece o tema do territorio, da identidade que ten os empresarios, a xente, co tema do territorio, que, bueno, como valor identitario. Entón, bueno, eso nesta estrategia, eu creo que, ou nesta estrategia, proxecto ou pacto pola vivenda que se defina, debería estar vinculado a un territorio que además superou, quero dicir, ten un alto grado de humanización, é un territorio aquí en Galiza dos máis humanizados, que o home foi capaz de facerse con ele todo ese tema dos bancais, é un tema de arquitectura heroica, que quero dicir, bueno, o da vivenda será difícil, pero o que se fixo na Ribeira Sacra, seguro que naqueles tempos foi todavía moito máis difícil. Quero dicir que é un territorio que penso que ca forza suficiente para facer fronte a isto. Bueno,
e nada, agradecida. Gracias. Falando así ao mellor de posibles solucións a medio, a mellor era a corto plazo, que son complicadas, claro, para xestionar un parque de vivenda tan amplo como o que dices, falamos de rehabilitación, de aluguer, cando falamos de vivenda vacía, hai vivenda vacía que pode ser útil e hai moita vivenda vacía que hai que rehabilitar que é completamente inútil. Como podemos evaluar o tema da vivenda vacacional? Es decir, os datos actuales de vivenda de uso turístico, esa vivenda turística que está en debate, aquí hai unha barbaridade de vivenda de uso turístico no territorio, algúns concellos como Monforte é exagerado, a mellor en 2 anos, por se multiplicou por 10 o número de vivenda de uso turístico. Entón, tendo en conta esa cantidad de vivenda de uso turístico que resta, lógicamente, acceso a posible aluguer para traballadores, non sei, Rosendo, pareceche que se debía limitar, ao mellor en comarcas, están facendo algúns concellos en cidades, en Ribeira Sacra, a nivel xeral, porque hai concellos onde a vivenda de uso turístico é un incentivo porque non hai ningún alojamento, pero noutros, como poden ser os máis cercanos a Monforte, Pantón, Sober, Monforte, que é un pouco exagerado, debíase delimitar, debían os concellos ver esa posibilidade de limitarla para que haxa máis vivenda para aluguer. Vamos a ver, eu se penso contrario a limitar, por vivir, a non. A veces o mercado regula todo. Mira, hai un ano, eu que estou da directiva, a Diputación de Ourense, eu estou por delegación do presidente desde hai moitos anos, de FEN Embalses. FEN Embalses é a Federación Española de Municipios con Embalses. É a segunda federación despois da FEN, máis numerosa, ten creo que 538 concellos. Hai moitos de Ribeira Sacra, estamos casi todos os de Ribeira Sacra porque temos embalses. Exactamente, e de Ourense son 38 concellos, ten un gran peso, de feito dos seus tempos Baltar, José Luis foi presidente desta federación, Ourense ten un gran peso. Bueno, falando con un secretario de Estado, en Lérida, concretamente, que se celebraba, pois falábamos do problema da vivienda, non? Que non había vivienda, incluso lle decía, oye, mira que pasamos, eu me acordo de ir a Telemiño, o programa de Telemiño da televisión local, a televisión de la región, a principios do 2000, e todo era a criticar o ladrillo. Os constructores chamabanlle os industriales do ladrillo. Se denominizou ou non se demonizou o ladrillo? Que sí, agora xa non se fala. Os industriales do ladrillo. E eu dicía, é verdad que se cometían pecados. Se empezaban a construir vivendas e o que tiña diñeiro compraba para vendela despois. Vos acordades? Moitos facían ese negocio, pero ahora pasamos ao contrario. Pero me dicía este secretario de Estado, claro, es que mucha vivienda con esto de los fondos buitre se le quita al mercado. Eu dicía, hombre, eu estou falando de Ourense, bueno, falaba en castellano porque era catalán, pero entendo que sí, hombre, estoy hablando de Ourense. En Ourense viviendas con fondos buitre no hay muchos, y el problema también es en Ourense de vivienda, que me digas en Madrid, Valencia, Barcelona, que viviendas en fondos buitre puede incrementar el problema de la oferta de vivienda, pues puede ser que sí, pero en otros lugares no. E agora estamos ca vivenda turística. Mira, hai problemas de vivienda en Celanova, hai problemas de vivienda en Berín, hai problemas de vivienda en Ourense, e hai vivendas turísticas, sí, pero que cheguen a ser un número de vivendas turísticas o suficientemente grande para causar o problema? Non. Non cabe duda que vivenda dedicada ao turismo resta a un inquilino a vivir, eso sí. Por eso se están dando ahora as zonas tensionadas, todo eso. Requiere un estudio. Como todo requiere un estudio. Non decía xo porque hai en concellos de Ribeira Sacra onde hai moi pouquiñas e hai outros onde se superou, pero o límite, hai parroquias que teñen 30 nunha sola parroquia, e ao final o precio do aluguer
das que non son turísticas subiu, Claro. e as turísticas prefieren... A lei de oferta, Claro, pero por eso digo, se o mellor lei de oferta habría que demanda, ver en pero algúns eso lugares. habrá que declarar unha vez feito o estudio que é unha zona tensionada e que é máis a demanda que a oferta. Cando a demanda supera con moito a oferta, pois pasa o que pasa, pois teño os precios. Pero mira, tamén falábamos antes, perdóname que faga este inciso, eu as cifras que dou, porque é moito que da cidade de Ourense con 307.000 habitantes haxa casi 15.000 vivendas baleiras. Eu recollo os datos do INE. Claro, se o INE nos fai mal os datos, apañado, vamos. Tamén, me refiro a INE. E esas vivendas hai que ver porque están vacías. Pero eu digo unha cousa, en este país hai que legislar, hai que tomar medidas fiscais, porque o que non pode ser, como lle pasou a un amigo meu, e non é a excepción, ni moito menos, que ao final o máis vulnerable é o arrendador, máis co inquilino, porque está pagando luz, está pagando agua, está pagando todo, e o outro está dentro. E quen o quita? Quen o quita de aí? Ou canto tempo tarda de salir de aí? E como hai moitos, non son excepcións. Pero non é que haxa moitos tampouco, é o medo que ten o propietario de poñer en aluguer a vivenda. Porque o medo, como era que el refrán, de cuidar a viña, pero nada máis, entendes? Por lo tanto, aquí se requere medidas fiscais e medidas legislativas para ter seguridade xurídica. E isto hai que legislar. E legislar tamén quere dizer unha cuestión, que intervén o goberno central, o goberno autonómico, o provincial, como a Diputación de Ourense, que ten o plan de vivenda, e despois que os concellos tamén se sumen, porque o plan provincial que fai a Diputación de Ourense, que agora vamos co segundo, como dixen, é en colaboración cos concellos. Se os concellos non queren entrar dese plan de vivenda, tamén mal vamos. E eu sei que hai moitos concellos da provincia de Ourense, moitos, a maioría que teñen vivendas e vivendas baleiras. Por lo tanto, eu creo que todas as administracións teñen o seu punto de vista, pero que me decías tú, efectivamente, hai que estudiar cada caso, Lógicamente. Pilar, bueno, está claro, non, o abandono de vivendas, estamos dicindo continuamente na zona rural, e un dos problemas é que nas pequenas parroquias esa vivenda está fragmentada de moitos herdeiros, hai problemas para solucionar ou para comprar, porque a veces hai terceiras generacións, entonces hai quen ten o 2% e outro ten o 80% e non se dá vendido unha vivenda. Habría posibilidades de algún, non sei se se prevé, algún banco de vivendas, algún tipo de axudas para facer cooperativas ou algo específico para poder solucionar ese problema que aquí é bastante importante no rural de Ribeira Sacra. É certo, a min trasladanos moito na Consellería esa situación, concellos que teñen vivendas que en moitos casos están en ruínas, están en mal estado, e teñen a vontade de adquirilas para poder rehabilitalas, destinadas ao alugueiro, pero atópanse con esa dificultade que non dan contactado cos propietarios ou que son de varios propietarios e non chegan a un acordo. Nese caso, a ver, no que se está facendo dende a Xunta é incentivar esa movilización de vivendas en positivo, coas axudas para chegar a máis. Os concellos financiaselle tamén a adquisición de vivenda, é dicir, concellos que queiran adquirir esas vivendas é unha forma de facilitarlle que as poidan adquirir e logo rehabilitar e destinar a alugueiro. Inténtase, eso, de xeito positivo, tratar de que se movilicen. Agora, o tema das vivendas baleiras e a posibilidade de facer un banco de vivenda, pois, unha idea que podemos anotar. De momento o que están enriba da mesa son as axudas disponibles para poder movilizalas, para que o propio propietario, que é o que tenga a capacidade de poder facelo, destine esa vivenda ao alugueiro, rehabilite e destine, ou lle acceda ao Concello para que sexa o Concello quen se encargue dese alugueiro, se ten ese temor, tratar de movelas. Hai lugares onde o que vexo que fan é incrementar impostos, por exemplo, pero ata agora o que se está intentando é facilitar que o propietario teña maior seguridade xurídica, facilitar que o propietario teña máis posibilidade de poñer esa vivenda no mercado. Estamos falando agora do público-privado, é dicir, que a ti que ferramentas de colaboración público-privadas te parece que serían importantes ou urxentes en Ribeira Sacra para levar a cabo de xeito máis
máis inmediato. Eu eso, por exemplo, que penso que o dixo Javier, o tema de, o sea, isto xa o dixemos, é complexo, entran moitos actores, moi tal. Hai moitas experiencias, entidades que xa levan traballando nesto tempo, xa se comentou tamén, GDRs, GAL, quero dicir, entidades que están no territorio, oficinas de rehabilitación, os propios técnicos municipais, pero todo eso necesita, digamos, que alguén conduzca, que alguén poña un rumbo e se faga cargo, quer dicir, e bueno, como todo plan estratégico, marcarte uns fitos, unhas datas, unha planificación, uns obxectivos que sexa asumible, o mellor empezar con proxectos pilotos a partir dunha idea de a donde queremos chegar ou cal sería o ideal, pero empezar probando con cousas pequenas, copiando lo que se copiando cousas que están funcionando, quero dicir, porque que polo medio inventamos algo novo, perfecto, que funciona, estupendo, pero se non, o que se vai vendo que vai funcionando, a facelo tamén. Sí, a ver, o que pasa é que decíamoslo dende o principio, é un territorio complexo. Sí, moito. Ao final, claro. 26 concellos, dúas provincias, decir, concellos que teñen área de rehabilitación, concellos que non, concellos que teñen plan xeral, concellos que non, figuras de protección en unhas zonas noutras non. Entón, Severino, habría que ter unha especie de oficina de coordinación comarcal e tería que xestionar un ente que aglutine todo o territorio. Ribeira Sacra Nex, con representantes das administracións, está neste caso con 6 de nos 26 concellos, tería que ser... Claro, porque senón seguimos cada un, quero dicir, cada un facendo, aportando coa súa liña de traballo ou co seu ideario ou coas súas posibilidades, porque, por exemplo, é o caso dos concellos, non? Moitas veces xa non é tanto o que quere ou o que querería facer esa administración, senón o que pode, non? E sobre todo, canto máis diminuímos o tamaño do municipio, moitas veces, que non sempre, porque de feito tamén con todo isto do reto demográfico se está demostrando que municipios moi pequenos, está por aquí el alcalde de Paredes de claro, quer decir, municipios pequenos que están, que non quere decir que por ser pequeno se poida facer menos. Moitas veces tamén o proxecto del é a través do Ministerio de Miteco, non? Que salen importantes axudas e moitas veces non se pide, se houbera un ente comarcal que nos estuvera asesorando, seguramente que máis concellos ou a nivel comarcal se farían... Claro, es que un mapeo de saber a donde, quero dicir, eu a veces vexo, non, concellos que pediron, consiguen subvencións importantísimas para proxectos de fixación de población que se podrían facer en calquera concello dos 26. E despois incluso pasa o contrario, que quero dicir que ás veces, como non está ben previsto, xa nos pasou con proxectos que desenvolves ou estrategias para un municipio consigue esa financiación e cando lle chegan 1 millón ou 2 millones, pero es que nos aderou, hai que desistir, non podemos afrontalo. E digo, bueno, que estamos facendo, non? E bueno, eu penso que... Non sei se alguén quere facer alguna pregunta. Sí? Son Plácido de Porrenza. Eu levamos aquí como 4 horas falando, que é moi interesante, e que se diagnostica, se diseñan instrumentos de catastro, da radiografía, das herencias, de non sei que, e realmente a mí me parece que hai algo que esquecer, e é que o responsable de todo isto un Estado que asumir un sistema económico que considerou que unha parte do seu territorio, que sei que a famosa foto, non recordo, é unha terra destinada a servir a outra parte do territorio onde vai a populación. Eu creo que hai que considerar que o Estado nos está dando un peso políticamente irrelevante, económicamente irrelevante, e mentre non se faga entender a que se sentan a un cloro, como se está editando,
o mundo rural non é un problema do mundo rural, senón que o mundo rural é un problema de todos, estaremos facendo parches. Gracias. Nada. Só que dicir unha cousiña, en San Caetano entendo, non é? A mí as medidas van dirixidas a toda a comunidade autónoma, o rural tamén. Bueno, o que está claro que, repetímoslo moitas veces, somos un territorio diferente, Ribeira Sacra é complexo, e sí que é urxente coller este asunto da vivenda como prioritario e urxente, e bueno, se a asociación fixo este foro, o principal objetivo é ese, saber que temos un problema grande e complexo. Eu, polo menos, espero que o próximo foro sexa xa con algúns resultados e con esa oficina comarcal ou con ese portelo único de vivenda a nivel de Ribeira Sacra. Cada vez estamos máis unidos, demostramos máis coordinación entre as dúas partes. Hoxe xa non se fala de Ribeira Sacra ourensana e Ribeira Sacra lucense en absoluto, fálase de Ribeira Sacra. Temos unha identidade, todos os habitantes de aquí que formamos parte de Ribeira Sacra, e se vemos que este problema é un problema grave e urgente, pois espero eso, que a mellor dentro dun ano nos convoquen e que xa teñamos por lo menos algunhas solucións, ou isto xa o organice a Asociación de Provivenda de Ribeira Sacra. Sí. Creo que o noso maior problema demográfico, que tú habitas aquel lugar onde tamén tes traballo, ese que ver coas posibilidades de traballo, e despois a vivenda, eu facei un ratiño, pero estuve casi todo o tempo. Creo que os que vivimos nas aldeas, en ocasión, somos verdaderos heróis, e isto non o entende. A ver, os únicos que ten a veces somos concellos, San Caetano que non entende, porque o outro está na ciudad, igual que a Moncloa, igual a Cor. Pero o tema é que as solucións de mobilidade na nosa orografía na Ribeira Sacra son moi complexas, da igual tamén que gobernen nese sentido, é dicir, porque non é mismo habitar unha chaira que habitar as ribeiras, e nese sentido non hai nada coordinado, e logo temos a dificultade no caso da Ribeira Sacra de que non somos unha estrutura político-administrativa que teña asentamento no territorio. Temos a división provincial, a división de partidos judiciais, etc. Que non creo que crear unha nova estrutura mellor sexa a solución, porque temos un mundo de estruturas, non? E a veces superpóñense, e a mellor xa que mande un solo que vive aquí, porque senón non se dá xestionado. Pero creo que eso, que non podemos ver o tema da vivenda como aislado, sobre todo vindo dun modelo de asentamiento no territorio que é diseminado, que é o que tamén nos axuda a manter o territorio, porque cando os sitios están habitados, isto da igual un Ourense que a Coruña ou Teiro, se me apurades, pois era moito máis fácil manter o territorio. E entón, nese sentido, creo que debíamos tamén enfrentarlo como algo transversal unido a esas solucións de movilidade nas aldeas. Totalmente. Bueno, pues, sí. Una reflexión que voy a relatarle, pero una reflexión sobre el tema del turismo, ¿no? Y el equilibrio de uso turístico. Yo coincido con Ana en el Ayuntamiento de La Coruña en alguna reunión. A ver, yo creo que, por ceñirnos, por ejemplo, aquí a la provincia de Lugo, la Asociación de Constructores APEC Lugo me ha transmitido la vivienda de uso turístico en el fondo es un gran incentivo para rehabilitar. Hay muchas zonas, yo pongo el ejemplo de Gerona, el otro día estuve en Gerona. En Gerona, el casco antiguo de Gerona se rehabilitó y ha quedado precioso, gran parte porque los propietarios que no vivían allí lo rehabilitaron para destinarlo a vivienda de uso turístico. Y finalmente tanto les gustó y quedó tan bonito que ahora viven ellos allí. Entonces, yo pongo este ejemplo porque al menos en la zona donde está el Camino de Santiago, se está activando mucho la construcción, precisamente porque antiguos propietarios que probablemente vivan en Lugo o no sabemos dónde, pero rehabilitan las casas para destinarlas a vivienda de uso turístico, ¿no? Entonces, yo lo único que diría es, ojo, siempre se dice, no, es que Florida, California, la Costa Azul, el turismo puede ser nuestro petróleo, que no lo tenemos. O sea, yo creo que no hay que demonizar el turismo, sí que hay que acotarlo, sí que habrá que regularlo cuando exceda
pero desgraciadamente creo que por ahora hemos luchado muchos años para conseguir el AVE, estamos consiguiendo que haya de la submeseta norte para Galicia, que venga gente especialmente a la costa, pero también puede venir aquí. Entonces yo creo que ojo con mensajes excesivamente de turismofobia o tal, en un momento en que por ahora, salvo alguna zona muy concreta de Santiago de Compostela, o muy concreta, no querría meterme en otros territorios, pero por los que conozco, no, o sea, el problema de la vivienda no... Las viviendas de uso turístico normalmente van destinadas a otro sector de población, o van destinadas a otra... O sea, no compiten en la misma liga, es como si pones al Real Madrid a jugar con el Arteis, ¿no? El problema surgía, claro que no, y hubo muchísima rehabilitación, muchísima en el rural, pero estamos hablando de pisos, un tercer y un cuarto piso sin ascensor en Monforte, que se vende como vivienda turística en Ribeira Sacra. Entonces, nos influye a nivel de territorio y es un piso menos que queda por alquilar. Por eso, el problema surge en las capitales municipales o en Monforte, porque hoy hay varios cientos de pisos dedicados a uso turístico que eran viviendas de alquiler. Por eso era el problema. No una vivienda en una aldea, eso, ojalá. O sea, yo, eso es una regulación, pero dentro de la provincia es una ordenanza de uso turístico que me parece muy interesante, y se dice, señores, no puede haber, en la tercera derecha, igual que en la tercera derecha no puede haber una barbería o no puede haber un bar, no puede haber una vivienda de uso turístico. O sea, me parece, pero sin embargo, para el rural es muy interesante. Sí, yo estoy de acuerdo. A ver, estoy de acuerdo con eso, que habrá que regular, y tal, pero no se puede generalizar, Eso es así. Vamos a ver, hablábamos antes, hablaba alguien, no sé qué, es que claro, aquella vivienda está vacía y no está, la ocupo. Es que esto es un mecanismo defensivo, y es un mecanismo defensivo por el miedo que tienen al aluguer, al alquiler, porque en este país no se está legislando al respecto, se está hablando del problema y hace falta una legislación. Porque detrás del miedo, ¿qué es lo que está? La inseguridad jurídica. Y eso hay muchos, no son pocos. No se está legislando nada al respecto. No sé si había alguna intervención. Sí. Yo para mostrar dos desacuerdos, no lo toméis a mal, de todo fuera, pero dos desacuerdos frontales. A ver, yo he crecido, nací en el 70, he crecido en España, y España ha tenido un largo periodo de tiempo con menos del 10% del stock de vivienda alquilada. Eso es una media estatal. Pues claro, los lugares salen cosas distintas, pero la media de aquí. Ahora hemos superado el 25 y estamos ya enfilando hacia el 30%. Eso es incompatible con que haya inseguridad. O toda la gente que en sus inmuebles, sean particulares o sean empresas, han más que duplicado y están a punto de triplicar el stock que se alquila de vivienda, son todos suicidas. A mí lo que más me da es la sensación de un mercado con altísima seguridad jurídica y evidentemente con unos niveles de rentabilidad. Esto no es ni bueno ni malo, pero no nos hagamos trampas al solitario. No nos digamos que no tenemos oferta de alquiler, que es un mercado muy seguro, ¿no? Porque, por ejemplo, la cantidad de gente que está involucrada en el mercado inmobiliario, españoles y extranjeros, se nos reirán a la cara. De ser una actividad muy menor, a pasar a ser una actividad muy importante. Una consideración que hago a mí, el rentismo, me parece que para las sociedades es peor que el trabajo y el capital. El trabajo y el capital aportan mucho a las sociedades y el rentismo las disuelve. Porque el rentismo es que hay gente que es capaz de vivir sin trabajar, o por lo menos sin necesidad. Entonces, donde el rentismo no se innova, no se piensa, no se invierte, no se crea capital, no se utiliza la universidad. Y acabo con una cuestión sobre el turismo. El turismo no es ni bueno ni malo. El problema es que el turismo es difícilmente controlable. Cuando has decidido que a tu mix económico le quieres meter una cierta cantidad de turismo, parar es casi imposible. Entonces conviene tenerlo muy bien regulado desde el principio, porque en sí misma no es una actividad mala, es verdad que hay lugares que se han rehabilitado gracias a que había demanda turística,
Pero es verdad que en 5 segundos pasan a ser lugares que gentrifican y que expulsan a los locales. Los locales pueden estar trabajando, o sea, son los que sostienen la economía. Pues yo ya lo lamento, probablemente, todo cuesta de todo, yo ya lo sé. En España no hay seguridad política en el mercado del alquiler, más bien todo lo contrario, porque si no, no tendríamos el stock que tenemos. Y con el turismo, cada uno con su sociedad, que haga lo que considere oportuno. Pero ojo, porque es muy difícil frenar. Un grupo de turismo mola, un nivel medio de turismo ya empieza a generar una externalidad y al poco rato, y con muy pocas capacidades de control, eso se revienta. Por cierto, esto nunca ocurre con el PIB industrial. No le he escuchado a nadie decir tal zona de España acaba de superar el 35% de PIB industrial, menudos problemas que vamos a tener. No, porque atrae inversión a largo plazo, atrae inversión que se vincula al territorio, porque genera salarios altos, porque genera fuerza de trabajo sindical y porque genera sentimiento de arraigo y pertenencia en el capital y en el trabajo. No genera una sociedad que invierte, que no exporta, que no se forma. Y estas cosas no se pueden hacer exactamente igual en el mundo rural que en el mundo urbano. A veces incluso puede haber alguna ventaja más en el mundo rural para atraer estos motivos. Severino. Sí. Yo non sei se hai seguridade xurídica ou non. Igual, cuando se utiliza ese término, cada un pode estar dicindo cosas distintas. En aquel caso, eu o que sí observo que falas con calquera inmobiliaria e todas che dicen o mismo. No se alquilan pisos, os propietarios no tienen seguridade. Entonces, igual estamos falando de cousas distintas. Yo te pongo un ejemplo muy claro de inseguridade. Yo tengo un apartamento en Portorogo, todo el mundo lo sabe, ¿verdad? Y como yo lo tienen muchos, eu vou ali no verán, os fin de semana e todo eso. Son 47 metros cuadrados, ¿sí? Pero bueno, lo teñen moitos. ¿Qué pasa? Que muchos no van hasta el verano y lo podían dejar en otoño y en invierno alquilado a profesores. Hay colegios, y hay muchos colegios, vamos, decían, y muchos se retraen y dicen, jo, deixo de ganar tanto, pero quiero estar tranquilo. Lo dejo ahí. Ah, pues no sé, pregúntaselo a ellos. Inseguridad de cobrar. Pero quiero estar tranquilo, por la inseguridad de que se le queden dentro, y no tenga forma de expulsar. A ver, como ejemplo, un segundo, pero... Espera, como exemplo contrario, xa que Rosendo poña algo aportado a lo personal, quero dicir, eu vivo de aluguer, levo toda a vida vivindo de aluguer, e sempre que me mudei de casa, que me cambié 5 veces de casa, 6, os propietarios me dixeron, por favor, que fago para que te quedes? Claro, quero decir, contigo estaba segura. Claro. Quero dicir, no todo... Contigo estaba segura. Claro. Pero sin ti no. Si estuvieras seguro, sí, estamos, no te importaba. Estamos fora de tempo, intervencións breves, si podedes, a ver, sí. Hay una cuestión clara, por ejemplo, como representante, general de la ciudad, hay muchas empresas promotoras gallegas que tenían edificios en alquiler en Galicia y que desde que se aprobó la ley de vivienda, cada vez que se le va un inquilino, lo ponen a la venta. No quieren volver a arriesgarse. Durante años lo han tenido. Algunos de ellos tienen edificios que ya construyeron sus padres, empresas, ¿sabes? O sea, por un lado se dice que hay que crear un gran parque de viviendas en alquiler, y por otro lado, sin embargo, la legislación, lo primero que hace es, si eres gran tenedor, ya por jodido. A ver, última... Sí. O sea, en definitiva, la inseguridad jurídica de las empresas con las modificaciones sucesivas de la ley de arrendamientos urbanos, la ley judicial civil, pues si queréis contar, como voy a participar, podemos focalizar en artículos concretos, en leyes concretas. Vaya a intervenir a tarde. A ver, él vai intervenir a tarde, despois discutides entre os dous. Sí, a ver, dime. Última intervención que chaman da cociña. A ver. Sí. No estaba por intervenir, pero es que yo quiero
particular, porque es que una cosa, a ver, los territorios pueden ser muy diversos, de muchos tipos, pero aquí estamos hablando concretamente de la Ribeira Sacra, creo que no tiene que ver con Gerona, ni con Madrid, ni con Castilla-La Mancha, esto es Ribeira Sacra. Y aquí yo particularmente tengo la casa de mis abuelos, para la cual me he querido venir para restaurar, para rehabilitar. Me he pasado casi un año para venirme de Coruña, pero no que hubiera en Monforte ni en Sober. Es que no, en toda la Ribeira Sacra 20 viviendas en alquiler, muchas de ellas ni siquiera estaban realmente a disposición, y al final literalmente he tenido que decidir vender mi vivienda de Coruña y comprar de lo que había en Monforte y en Esteres. Y yo tengo la suerte de tener la vivienda de mis abuelos y tal, pero digo, si esto me pasa a mí, que aún tengo suerte de tener, pues digo, es que realmente estamos en una situación muy grave. Y yo no sé en otros sitios, pero es, o sea, cuando aquí Rosendo está diciendo, tenemos tanta vivienda a disposición, nos lo dice Ana, o sea, perdón, hay viviendas vacías, hay muchísimas viviendas vacías. Y digo, ostras, pero claro, no están efectivamente a disposición. Y antes de la pandemia, a lo mejor en Sober había pues algunas casas de uso turístico, pero de repente hubo un boom y a lo mejor hay ahora, ¿cuántas hay, Luis? 80 y pico. No, más. O más. Y sin embargo yo no me puedo venir a vivir, porque es imposible. Entonces, o sea, lo digo como caso particular que le pasará a tantísima gente. Y es horrible, o sea, es imposible. Pues ya hice. Bueno, seguimos a tarde entonces. Venga, chao.